pais, máis familiares que están na tribuna de convidados nesta tarde, que se vienen aquí do Consello Local da Infancia. Hoxe nos reunimos aquí neste salón de plenos, o Palacio de Malpica, nun acto que non só representa a vosa voz, sino tamén o vosso compromiso coa comunidade. Un consello que comezaba a súa carreira no curso 2022-2023, que hoxe está claramente consolidado como un modelo representativo, donde tamén nos tenen a calidade de diferentes centros educativos, posibilidades para dúas cousas fundamentais. A primeira é a de representar a los nosos compañeros e compañeras de cole, os nosos amigos, a nosa asociación, para que é realmente emocionante. E a segundo, propoñer ideas como as que estivemos vendo a Ministerio, porque desde aquí estas características ou as nosas ideas e a nosa visión de presente, da realidade, mas tamén fundamentalmente de futuro. Hablando deste último ano, que temos os encontros que nos destacaban en áreas tan distintas como educación, medio ambiente, igualdade ou servizos sociais. Tamén podedes facer as máis longas, unha clase de concello, máis unhas veces para que as seres no traballo dos consellos da infancia que acabaron a niño, e incluso unha visita para o mundo de Galicia. Todo iso temos a o vosso interés e o vosso traballo para mellorar non só as nosas vidas, senón a vida das cidades xerais. Hoxe se agarre estas propostas que foron seleccionadas entre as máis de dúas series das ideas respecto de todos os encontros, unhas propostas que son resultado de todos os traballos deste diálogo e desta participación que nos destaca. Son as que están aquí diante, reflecten as áreas nas que tedes os vosos deberes, as necesidades prioritarias, a mellora dos parques e os espazos na vivienda, a creación da cidade con máis beleza e o fomento de mellores relacións entre o alumnado e o profesor nas escolas. Sabemos o importante que para vos ter lugares accesibles para destacar, para analizar, para sacar, así que sacamos atentos para todos os deberes desta calidad e a calidad que tedes. Tamén me falaré desde como posible unha cidade con máis beleza, unha colonia máis verde, con máis árboles, con flores, con máis espazos naturales, que poder estar en contacto co aire libre, e, por suposto, a importancia da relación na escola. Sabemos que a convivencia entre o alumnado e o profesorado non nos fai que os colexios en espazos máis felices, máis seguros, senón que combate problemas tan serios como o acoso escolar. Centramos en fomentar a convivencia, as maneiras para convivir tamén a nosa que desarrollar e transformar esta cidade para que sea un mundo pequeno. Así que os días que teñen a lista habitado a nosa voz e todos os que estamos aquí estamos deseando escoitarnos. Na campaña Papá de Relevo de educación, sobre todo desde nosa dirección, para que poder tratar de obligar a sacar novas ideas desde este tipo de encontros, sobre todo ao importante que é estudar algo de alguén para o futuro da cidade e que os momentos se senten que importa. Así que, adiante, capacidades de futuro. No, donde se van, pagan las escaleras, la Cantana Regreso, Sofía Valentina, Rodrigo Pagada, Esteban María
por se alguén non o coñece. CLIAC é o Consello Local da Infancia da Coruña. É un órgano representativo onde nenos e nenas de toda a cidade somos os e as representantes da infancia. Serve para trasladar ao Consello as necesidades, propostas e suxestións alrededor das cuestións que nos afectan no día a día, exercendo así o noso dereito e participación. Con isto, intentamos facer a nosa aportación para mellorar a cidade. O CLIAC comezou a funcionar no curso 2022-2023 e, na actualidade, está composto por 44 nenos e nenas de 13 centros educativos da cidade. Ao longo do curso 2023 e 2024, realizáronse un total de 21 encontros e actividades. Agora, pasei a palabra a Carla, que vos contará máis cousas do noso traballo. Moitas grazas. Boa tarde, o meu nome é Carla e vou vos dar máis datos sobre o funcionamento do CLIAC. Como xa dixemos, o curso pasado houbo 21 encontros que se mencionaron. Foron 6 encontros grupais e 12 encontros temáticos. En total, máis de 30 horas de traballo nestas actividades. Nalgúns destes encontros visitounos persoal técnico de diferentes áreas do Concello que presentou o seu traballo e nós falámoslles das demandas e propostas de cada unha destas áreas. Tamén participamos nun encontro na Facultade de Educación da Universidade da Coruña, no que estaba o persoal do Concello, da Universidade e as nenas e os nenos do programa Incitizen. Ao principios do curso pasado asistimos ao encontro galego de consellos da infancia no Carballiño e tamén fixemos unha visita ao Parlamento de Galicia. Hoxe complementamos o traballo de todo o curso coa nosa participación neste pleno infantil. Agora pasolle a palabra a Emily, que os vai dar máis cousas sobre estes encontros. Moitas grazas. Boa tarde, o meu nome é Emily e vou falar da nosa participación nos encontros. Cada mes celébrase un encontro grupal e 3 encontros temáticos. Estes fanse en distintos lugares da cidade, en espacios municipais como o Centro Ágora, o Fórum Metropolitano e outros centros cívicos. Como somos nenas e nenos de distintos colexios, ao participar xuntos nas actividades, vamos coñecendo as diferenzas entre uns barrios e outros. E así coñecemos un pouco mellor a nosa cidade. Nos encontros aprendemos sobre a participación e a súa importancia para representar a todos os nenos e nenas da cidade. Aínda que non están todos os colexios, queremos que as melloras que propoñemos axuden a todos os nenos, vecinos e veciñas. Agora pasolle a palabra a Lucía, que vos contará máis cousas sobre os encontros. Moitas grazas. Moi boas tardes a todos e todas. O meu nome é Lucía e agora vou vos contar máis cousas do CLIAC. Como sabedes, somos un grupo de nenos e nenas que participamos no Consello. Xuntámonos todos os meses nos encontros que poden ser grupais ou temáticos. Polo xeral, nos encontros grupais, ademais de facer actividades para coñecernos mellor, falamos das cousas que queremos mellorar na cidade, expoñemos as nosas propostas e debatemos sobre os temas que nos parecen máis importantes. Nos encontros temáticos, normalmente debatemos sobre algún tema concreto, como a convivencia escolar ou como mellorar a accesibilidade de algúns lugares da cidade, como os parques. Algúnas veces viñeron persoas do Concello a falarnos das súas áreas de traballo. Disto vai falarvos David. Moitas grazas. Boa tarde, o meu nome é David. Vouvos falar sobre as persoas do Concello que viñeron aos encontros temáticos. Visitáronnos, por exemplo, persoal traballador das áreas de educación, de igualdade e de servicios sociais. Tamén tivemos con nos persoal municipal das áreas de mobilidade, medio ambiente e servicio de axente titor. Estas persoas contáronnos un pouco sobre o funcionamento do Concello dende os seus traballos e con elas e eles puidemos resolver dúbidas que teñíamos
decirlles cales eran os temas que nos preocupaban e que pensábamos que podíamos mellorar na cidade. Deste xeito, ao longo do curso, traballamos moitos temas e xurdiron moitas ideas. Nos primeiros encontros, falamos sobre os dereitos da infancia e problemas que afectaban aos nenos e nenas, como a pobreza infantil, os malos tratos, a falta de sanidade, educación ou fogar. Para solucionar estas cuestións xurdiron propostas baseadas no respeto, a igualdade, a necesidade de que se establezcan axudas diferentes niveis, dende as familias, os colexios e tamén os propios gobernos. A partir deses encontros, como había moitos temas que nos interesaban e dos que se podía falar no CLIAC, empezamos a pensar no que se podía facer pola infancia da cidade, as cousas que faltaban ou as que se podían cambiar. Disto vai seguir falando o meu compañeiro Pablo. Boa tarde, o meu nome é Pablo e contareivos como fixemos para organizar toda a información que xurdía nos encontros. Como nos encontros xurdiron moitas ideas, tivemos que ordenalas un pouco e por iso escollemos a través de votacións 3 temas de traballo principais. Estes foron encontros para falar de educación, inclusión social, convivencia e benestar. Outros para falar do medio ambiente, mobilidade e os espazos públicos da cidade. E os terceiros para falar do deporte, lecer, cultura e tempo libre. Desta forma, cada un de nós podía participar nos que máis lle interesaran ou en todos, se quería. Nos seguintes encontros que se fixeron, afondamos en cada un deses temas. Disto falará agora a miña compañeira Leire. Moitas grazas. Boa tarde, o meu nome é Leire. Como xa vos contaron, nos encontros temáticos facíamos debates e actividades alrededor de temas concretos. Nos que veu o personal técnico do Concello falamos de educación, de igualdade, de servicios sociais, de mobilidade na cidade, de medio ambiente e de seguridade, sobre todo na contorna escolar. Ademais destes, tamén se falou de deporte, a cultura e os espacios culturais, as festas, a programación dos centros cívicos, os espacios públicos, as prazas e os xardíns, o tratamento de residuos e a limpieza e a saúde, física e mental. Ademais de ver o que nos preocupaba, tamén facíamos as nosas propostas. Sempre o fixemos con actividades participativas nas que todas e todos aportábamos ideas do que se debe mellorar na Coruña. Unas veces foron debates, outras fichas e xogos e que case sempre facendo votacións para escoller o que queríamos falar. Paso a palabra a Antía. Moitas grazas. Boa tarde, o meu nome é Antía. Vou falar sobre como escollemos as propostas que se presentan hoxe. En todos os encontros saíron máis de 200 ideas e propostas, pero como non dá tempo a traballar con todas, fixemos votacións para escoller cales nos parecen máis importantes para traer este pleno infantil. Escollemos 3 propostas que son 1. Do eixe deporte, cultura, lecer e tempo libre. A proposta é mellorar o deseño dos parques, espazos ao aire libre e chámase os nosos parques ideais. 2. Do eixe de educación, incluso social, convivencia e benestar. A proposta é mellorar as relacións entre o alumnado e o profesorado e chámase facer xogos e actividades para mellorar a convivencia. 3. Do eixe medio ambiente, mobilidade e espazo público. A proposta é conseguir unha cidade con máis naturaleza e chámase cantar máis naturaleza, mellor saúde. Para representalas de forma gráfica, fixemos estes paneis que podedes ver aquí. Agora van falar delas as nosas compañeiras. Moitas grazas. Boa tarde, o meu nome é Isabela. Imos dar paso á primeira proposta coa que comezará Uxía.
Boa tarde, o meu nome é Uxía e vou vos falar da xustificación desta proposta. Por que queremos mellorar? Os motivos para instalar parques accesibles e adaptados, ademais de interactar o xogo entre o público infantil e adolescente, é o acceso a espazos como os parques en contacto coa natureza. Teñen tamén un impacto positivo na saúde mental de nenos e nenas. Ademais, cando son accesibles para todas as persoas por igual, os espazos verdes serven para reducir as desigualdades en saúde. Os parques infantís deben ser un lugar inclusivo do que calquera persoa poida desfrutar, independentemente a súa idade e tamaño. As compañeiras Alice e Emma van explicar en que consiste a proposta. Moitas grazas. Boa tarde, o meu nome é Alice e a miña compañeira é Emma. Ola, eu son Emma. Imos contarvos en que consiste a nosa proposta. Hai moitos parques na nosa cidade, pero a maioría non están pensados desde o noso punto de vista. Polo aquí, imos contarvos as características que ten que ter o parque ideal para nós. Primeiro, que sexa moi colorido. Que estea pensado para todas as idades. Que teña algúns espazos cubertos, porque na Coruña chove moito. Que teña zonas con césped natural. Que estea pensado con deseños artísticos ou temáticos. Que dispoña de elementos de xogo accesibles para todos e todas. Que teña partes do chan feitas de caucho. Que dispoña de xogos mecánicos e tamén zonas con xogos de mesa. Que teña materiais naturais como a madeira e o metal, etc. Que estea pensado con deseños infantís, pero que tamén teña xogos para os nenos e as nenas maiores, como as tirolinas, por exemplo. Que dispoña de espazos para practicar distintos deportes. E tamén que teña fontes de auga e zonas de descanso nas que poidan estar as persoas maiores. Estas son algunhas das nosas ideas dun parque ideal, pero temos moitas máis. Agora van contarvos a segunda proposta. Moitas grazas. Agora as compañeiras falarán da nosa segunda proposta. Boa tarde, o meu nome é Iria e vou falar da nosa proposta para mellorar a convivencia escolar. Decidimos titulala Facer máis xogos e actividades para mellorar a convivencia escolar. Eu falareivos da diagnose. Que é o que queremos mellorar? Identificamos que unha de cada 3 persoas adolescentes de Galicia é vítima de acoso escolar, sendo os nenos e nenas con obesidade, con algún tipo de discapacidade e os vistos como diferentes son quen teñen maior posibilidade de sufrilo. E por que o queremos mellorar? Debemos ter presente que o acoso está máis estendido do que parece, sendo un problema grave e estendido que debemos solucionar. Os nenos e nenas queremos que nos traten ben sen ter que cambiar como somos. Deixo-vos coas miñas compañeiras para que vos expliquen como queremos mellorar. Moitas gracias. Boa tarde, o meu nome é Iria e a miña compañeira é Estela. Ola, eu son Estela. Falaremos de como queremos mellorar a convivencia nos colexios. Dentro da convivencia temos que ter en conta sempre o bo trato e o bo ambiente. Para mellorar isto, temos unha serie de actualizacións a poñer en marcha nos nosos centros educativos. Talleres de resolución de conflictos, cos que poidamos aprender a resolver os conflictos mediante o diálogo. Teatro de valores, preparamos obras de teatro para compañeiros familiares sobre os valores e o bo trato. Eventos comunitarios, traballar de forma conxunta coa veciñanza para a celebración de eventos. Clases de educación emocional, formámonos para recoñecer e xestionar as nosas emocións e as dos demais. Buzóns de axuda, un elemento no que se pode pedir axuda cando alguén sofre acoso. Espazos de escoita activa, deseña eventos sobre os temas relacionados con inclusión. Con estas e outras ideas, queremos mellorar a convivencia nos nosos centros escolares, para que ninguén teña que pasalo mal por ser quen é. Moitas grazas. E xa por último, as compañeiras e os compañeiros contarán a terceira das propostas. Doulle a palabra a Cora. Boa tarde, o meu nome é Cora. Vou-vos a falar da proposta que decidimos titular Canta máis natureza, mellor saúde. Que é o que queremos mellorar?
A infancia da Coruña vemos como o cemento invade a nosa cidade, mentres que as zonas verdes se fan cada vez máis e máis pequenas. Temos que saír do top 10 cidades europeas con maior mortalidade relacionada coa falta de espazos verdes con máis de 100.000 habitantes. Precisamos contar con máis zonas verdes que non sexan escasas e que non sexan dispersas, que sexan unha parte máis da nosa cidade. Queremos zonas verdes para correr e divertirnos. Moitas grazas. Agora vou dar paso á miña compañeira Nora. Boa tarde, o meu nome é Nora e falarei da xustificación. Por que o queremos mellorar? Está demostrado que vivir nunha cidade que contén con espazos azuis e espazos verdes ten beneficios para o benestar e a saúde mental e física para todos e todas nós. Aínda que nos últimos anos temos aumentado os metros cadrados de zonas verdes, chegando aos 12 metros cadrados por persoa, temos que chegar aos 15 metros cadrados por persoa que recomenda a Organización Mundial da Saúde. Queremos eses espazos verdes para desfrutar da natureza, reducir a contaminación, mellorar o noso estado de ánimo e impulsar a biodiversidade. Con todos os seus beneficios, facendo a nosa cidade máis verde e amigable. Moitas grazas. Dou paso á miña compañeira Inés. Boa tarde, chámome Inés e agora explicarei como queremos mellorar. Queremos encher a nosa cidade de espazos de biodiversidade para que os nosos espazos verdes poidan mellorar a nosa saúde. Temos presente que os insectos e a biodiversidade en xeral son moi importantes para a supervivencia dos espazos verdes. Tamén queremos máis árboles na cidade, pero en concreto nos nosos barrios e espazos onde pasamos o noso tempo. Queremos máis verdes nos nosos paseos, nos nosos parques e nas nosas rúas. E agora vou dar a palabra ao meu compañeiro Estefan. Moitas grazas. Boa tarde, eu sou Estefan e quero engadir a nosa proposta que canta máis natureza, mellor saúde. Queremos ter natureza na nosa cidade como temos no campo. Promover un estilo de vida saludable, reducir a contaminación, conservar espazos naturais e realizar campañas de concienciación ambiental. A mensaxe que queremos transmitir é que teñamos máis natureza nas rúas e barrios, mellorando a nosa saúde e facer que a nosa cidade sexa visiblemente e notablemente mellor. Moitas grazas. Agora que xa escoitastes as nosas propostas, pecharán as nosas intervencións Noemí, Luisa e Iago. Moitas gracias. Boa tarde, o meu nome é Noemí e o da miña compañeira é Luisa. Hola, son Luisa. Acabades de escoitar as tres propostas principais sobre as que traballamos nos encontros do CLIA do curso pasado. Pero temos moitas máis ideas. E imos comezar a falar sobre elas, para intentar que os nenos e nenas da Coruña poidan desfrutar dunha cidade máis pensada para nós e para todas as persoas. Mellorar os colexios, ter máis natureza na cidade e que esta sexa máis inclusiva. Este curso esperamos que se incorporen novas voces ao Consello para intentar que todos os colexios e todos os barrios da cidade estean representados. Tamén gustaríanos facer novas actividades que nos axuden a coñecer mellor a nosa cidade. E estaremos encantados de volver dentro dos meses a este pleno para traer novas voces, propostas e ideas que teñamos. Dámoslle a palabra a Iago. Moitas grazas por escoitarnos. Boa tarde, o meu nome é Iago e o da miña compañeira Nerea. Ola, eu son Nerea. Para rematar a nosa intervención, queremos dar grazas a todas as persoas que apoian o CLIAC, comezando polo Servicio de Educación do Concello da Coruña. Aos nosos colexios que nos motivaron e apoiaron para que participemos e tamén axudaron para que poidésemos chegar a tempo aos encontros.
As persoas que traballan nos centros cívicos que prepararon os espazos para os encontros. E por suposto ao Concello da Coruña, en especial as persoas que estades hoxe aquí na súa representación. Grazas ao Concelleiro de Educación, Juan Ignacio Borrego, e grazas á alcaldesa, Inés Rei, por escoitar as nosas propostas. Esperamos que escoitedes as nosas propostas e fagades o posible para que se fagan realidade nun futuro próximo, e que todos as nenas, nenos e persoas maiores poidan disfrutar delas. Moitas grazas. Boa tarde de novo. Boa tarde de novo. Agora que escoitamos xa as propostas dos conselleiros e as conselleiras, queríamos facer unha pequena dinámica que estivemos ensaiando a semana pasada aquí. Tamén invitamos ao concelleiro e á alcaldesa se queren unir. Vamos a facer un círculo aquí adiante e vamos a facer unha pequena nube de palabras na que cada unha de vos vai a decir que vos pareceu este encontro ou que vos pareceu CLIAC. Estades de acordo? Vides, adiante. Señora alcaldesa, buenas tardes a todos y a todas. Esto es para emocionarse, ¿no? Porque efectivamente yo solamente quiero dar 2 calificativos a lo que estoy viendo hasta ahora. Seguramente después nuestra alcaldesa verá lo fácil que nos lo habéis puesto, porque muchas de las cosas que estáis planteando se están iniciando precisamente en la ciudad y seguramente la alcaldesa os lo confirmará. Las 2 palabras que yo quiero decir son gracias. Dije ahora aquí una que me salió del alma, que fue ejemplar, porque esto es un ejemplo que debiéramos de tomar en cuenta todos los adultos. Gracias porque habéis trabajado durante un curso de una manera fantástica, porque os habéis metido en unas dinámicas de trabajo que pueden suponer un rollo o pueden ser muy divertidas y muy constructivas, precisamente como habéis demostrado. Porque además, gracias a vuestro trabajo, no pensáis solamente en vosotros y en vosotros, estáis pensando en toda la ciudad, porque también vendrán después de vosotros otras niñas y otros niños que necesitarán esos espacios, esa forma de vida que proponéis mejor. Gracias porque 200 propuestas son un numerazo de propuestas y habéis tenido que elegir, y yo creo que además la elección que habéis hecho ha sido fantástica porque habla de muchísimas cosas, de muchísimos valores, de muchísimas necesidades y de muchísimas cuestiones
que afectan hoy en día no solamente a niños y niñas y que son importantísimos para nuestra sociedad. La solidaridad, la inclusión. Una frase que me encantó, que dijisteis, poder disfrutar de la infancia sin tener que cambiar cómo somos. Eso es fantástico y es de agradecer. Y porque además también estáis invitando a incorporar a voces nuevas. Precisamente tendréis que ser el altavoz que les indique a todas esas compañeras y compañeros lo interesante que puede ser este Consello para el futuro de la ciudad. Y ahí también os necesitamos. Esa era la primera palabra. La segunda palabra que quiero daros es la enhorabuena, porque este trabajo tiene mucho detrás y en lo poco que habéis descrito y que nos habéis planteado aquí delante, hay muchísimo trasfondo importantísimo para hacer entre todos una sociedad mejor. Yo no me voy a enrollar mucho más, pero os voy a contar dos cosas que siempre le digo suelen ser alumnos mayores que vienen de otros países en intercambios a colegios de aquí de Coruña, y yo les digo siempre lo mismo. Como son distintos no se lo repito porque si no sería un rollo decir siempre lo mismo, pero creo que esto es interesante. El mundo no funciona por el dinero, por las armas, por las riquezas, por la tecnología en sí mismo, ¿no? Funciona por las personas. Funciona gracias a las relaciones de unos y de otros y de que seamos capaces, precisamente, en pensar los unos en los otros, porque así compartiremos y crearemos entre todos un mundo mejor. Todo lo demás son herramientas, pero la herramienta fundamental para que funcione el mundo está en cosas como las que habéis hecho vosotros. Y yo recordaba, cuando estaba preparando un poco ya lo que es el pleno del CLIAC, se me vino a la cabeza una cosa que me contó una persona cuando yo era pequeño, una persona muy importante, no tan importante como la alcaldesa, pero bueno, era importante. Y me habló de que, esto es muy simpático y ya lo comentaréis con tiempo entre vosotros incluso, ¿no? Llega un momento en la vida en que te tienes que poner enfrente del tren. ¿Cómo que me estás diciendo? Sí, tú tienes que decidir qué parte del tren eres. Todos sabemos lo que es un tren. En el tren hay dos piezas fundamentales. Las dos son igual de importantes, pero son diferentes. Los vagones, que son muchos y son importantísimos porque en ellos van las mercancías, van las personas, o sea, es un elemento importantísimo. Sin vagones el tren no valdría para nada. Y también están las máquinas. ¿Qué ocurre con las máquinas? Que solo hay dos, una delante y otra al final del tren, para que vayan y vuelvan y puedan transportarse los vagones. Bueno, llega un momento en la vida en que tú tienes que decidir qué quieres ser. Puede ser vagón, perfectamente, porque de lo que se trata es de transportar todo lo que queráis pensar. Conocimiento, solidaridad, trabajo, ideas. O puede ser máquina, que es un poco decir, bueno, yo estoy viendo que faltan este tipo de cuestiones, pues voy a intentar tirar de este vehículo para que todo el mundo se anime y podamos conseguir esto que se me está planteando en la vida. Bueno, yo creo que desde luego aquí hay un tren fantástico que estáis construyendo. Así que yo os animo a que con tiempo penséis después, a lo largo de estos años que vienen, la parte en la que queráis formar parte de ese tren. Pero yo ya os digo que ese tren que habéis montado está en movimiento, va a ser bastante más rápido que el AVE seguramente, porque habéis traído una capacidad de ilusión, de trabajo y sobre todo de solidaridad pensando en lo mejor para los demás, incluso para profes e incluso para los mayores, que no me queda más que felicitaros. Agradecer también el trabajo de todo el Servicio de Educación y todos los tutores que os han acompañado en esta cuestión, y también del apoyo de vuestros padres, que a veces es muy importante el que sepan dejaros trabajar y dejaros coger esta materia, como hay que cogerla, para que seáis vosotras y vosotros los que defináis cómo queréis el mundo en el que queráis vivir. Y por mi parte, pues nada más. Gracias y enhorabuena. Pois chegamos ao final deste pleno e a verdade é que é un orgullo ter un compañeiro como Juan que xa dixo todo o que tiña eu pensado decir, así que vou repetir porque creo que
tamén conveniente que cando as cousas se fan ben, pois se diga. Así que, pola miña banda tamén, grazas e parabéns a todos por este magnífico traballo. Juan escolleu unha palabra que foi exemplar, eu dixen enriquecedor, e creo que son dúas palabras que definen precisamente o espírito deste Consello ao que vos lle dechedes vida durante todo este tempo. Enriquecedor porque aportachedes as vosas ideas, as vosas propostas, exemplar pola forma de facelo. Creo que sodes un exemplo de como entre persoas diferentes, máis mulleres que homes, porque está a balanza 19-4, van gañando as rapazas, pero bueno, diverso de diferentes centros educativos, de diferentes barrios da cidade, fuchedes capaces de poñervos de acordo, de elexir 3 propostas entre esas máis de 200, de facelo con diálogo, comentaba algunha compañeira, votando e democráticamente quedando coas 3 ideas, supoño que as máis votadas e as que eran máis importantes para vos. Todo ese exemplo de participación, de diálogo, de búsqueda de consenso, de poñer elementos en común é un exemplo e debería ser un exemplo para todos os que facemos política. O diálogo é a base da actividade política e sin el únicamente teremos crispación e enfados, pero nunca a posibilidade de chegar a acordos. Así que por esa parte creo que foi un proceso exemplar. Enriquecedor tamén para vos e para nós, porque escoitamos propostas necesarias para a cidade, propostas ademais, moitas delas que xa se están a levar a cabo. Os parques inclusivos na cidade da Coruña son un exemplo. Queremos que todos os nenos e nenas, con independencia das súas capacidades ou circunstancias, poidan disfrutar dun espazo de lecer e facelo en igualdade de condicións. Así que xa temos os primeiros parques inclusivos e se irán poñendo máis. O de cubrir os parques é unha asignatura pendente da que tomamos boa nota, porque é certo que aquí chove un pouco e tamén no verán fai bastante calor, así que teremos que cubrir máis parques para que vos sintades máis a gusto. Falachedes tamén de algo que é fundamental, que é a convivencia. Decía, non sei se era David, ao principio, que nos primeiros encontros se falou dos dereitos da infancia, da pobreza, das situacións de desigualdade, e falachedes de fomentar a convivencia, os valores e loitar contra o acoso escolar. Creo que é algo tamén necesario, que pensemos que baseado no respeto se pode convivir e que temos que tratar de vivir todos xuntos con independencia de como sexa cada quen, e por suposto non caben actitudes de acoso en ningún ámbito e moito menos no ámbito escolar. E por último, pois deses espazos verdes tan necesarios para ter unha cidade máis saudable, máis humana, máis amable, na que nos guste a todos estar e disfrutar, dende os máis pequenos aos máis maiores. Así que, pola miña banda, me uno ás palabras de Juan. Quero darvos as grazas tamén por ser tan valentes e por presentarvos a este proceso. Amosades que sodes un futuro, un presente comprometido coa vosa cidade, por cambiar e mellorar as cousas con inconformismo, que é necesario en todas as etapas da vida para seguir mellorando entre todos. Quero dar as gracias tamén especialmente e felicitar o Servizo de Educación do Concello da Coruña, porque sei do esforzo e do traballo continuado, Sagrario, Ana, Juan, que levachedes adiante para que isto fora unha realidade. Tamén o todo o personal dos centros cívicos do Ágora, do Fórum, que vos acompañou durante estes meses, e, por suposto, unha felicitación especial, e desme permitir, aos vosos pais e as vosas nais, que son un apoio fundamental. Supoño que les eran os que vos levaban e vos traían os encontros, e grazas a eles, a esa educación e eses valores no que vos crían a todos, pois hoxe temos este orgullo de mozos e mozas das que tanto aprendemos. Así que parabéns tamén, por suposto, ás familias, que son a base de que hoxe teñamos un futuro tan prometedor como que se senta neste salón de plenos. Quen sabe se o día de mañán haberá algún concelleiro, algunha concelleira ou algún alcalde e algunha alcaldesa. Pola miña banda, nada máis que animarvos a seguir así, traballando pola vosa cidade, polos vosos compañeiros e polos vosos amigos, e como alcaldesa remato dicindo que é un orgullo contar con rapaces e rapazas como vos na nosa cidade. Moitísimas grazas.
Imos facer unha foto de familia aquí todos xuntos. Bueno, agora que xa rematou o acto, estades todos e todas convidadas a unha pequena merenda que se vai a servir no salón de música. Xa vos indican agora ao baixar, as familias podedes ir baixando tamén, e xa vos indican, aquí neste pasillo, ao fondo esquerdo, tal como saímos. Gracias.